Trafogar é a oportunidade que temos os pequenos artesáns de poder mostrar o noso produto á xente, xa que moitas veces non dispoñemos desa publicidade necesaria para que se nos recoñeza o noso traballo. É relevante un evento nestas características, e creo que é o primeiro evento que se celebra en Galicia no que os artesáns e empresas vamos a mostrar o noso produto feito en Galicia, no cal podemos competir con moitas regións e moitos países do mundo. E Galicia ten moita materia prima moi boa e moi bons artesáns que crean cousas espectaculares. Considérame un carpinteiro da bella escola. O meu produto sexa como se facía antiguamente, artesanalmente, cando faga unha venta ou un trato cun cliente, que teña esa complicidade comigo como pasaba antaño, con aqueles antigos carpinteiros que había nos povos e a xente tiña confianza nel. Eso que eu busco no produto Álvaro Vázquez Mesas de Autor.